Son Ángela e vivo en Saborrín, aí ao lado, onde nacín e onde tamén naceu o meu pai. Formo parte dun conxunto de persoas que estamos moi ilusionadas e justamente iso foi o que me fixo decidirme a presentarme á alcaldía do Concello de Cenge o próximo 28 de maio. Tomei esta decisión co propósito de colaborar na mellora do Concello e da vida de todos aqueles que viven nele. Sempre se pode facer algo. Cada quen de nós pode engadir un grau de area pequeniño que xunto con outros consigan a forza suficiente para mellorar as nosas vidas. É importante comenzar por os concellos, ainda que se sean pequenos como este. Non nos cansaremos, os meus compañeiros e máis eu, de insistir na idea de axudar os veciños. Estarei a vosa disposición para calquer suxerencia ou queixa que teñades. Farei todo o que este na miña mans para intentar solucionarlo. Nada máis. Moitas grazas por a vosa